Nesta leira de Catoira estánse levando a cabo uns traballos arqueolóxicos para investigar se no terreo se atopa unha antiga necrópolis. Unha intervención aprobada pola Deputación e por Patrimonio, pero que pon en pé de guerra a un dos propietarios do terreo co goberno local. A muller do copropietario denuncia que seu marido non asinou ningún permiso para os traballos. Que non se poñan a facer isto, que isto é, se o teñen que facer, pero afirma, quen firmou no sitio do meu marido, onde está a firma? Porque non se rebaixou a pedirlle ao meu marido, que é meu marido, non existe. O alcalde defende que sí que conta coa asinatura dos dous propietarios da leira, o marido de Mari Carmen e o seu irmán. O matrimonio denunciou ao alcalde no xulgado por falsificación da asinatura. Dos dous fillos non ten, porque José Luis Isorna Castromán di que el que non ten a firma, que el que non firmou ningún papel, nin o alcalde se comunicou con el, nin hubo unha nota, ni nada. Entonces, esa firma ten que ser falsa. E eu pido ao señor alcalde, se é tan excelente e ten o que ten que ter de home, que me enseñe o papel en onde está a firma do meu home. Con ese papel eu irei mirar se a firma é do meu home, pois terei que pedir disculpas, e se a firma non é do meu home, el terá que ir a xulgado. O alcalde de Catoira non quixo facer declaracións, pero si atendeu ao canal Rías Baixas. Mostrounos todos os papéis da Deputación e de Patrimonio, incluindo un coa asinatura de ambos irmáns. Tamén asegurou que non lle mostra esta asinatura á muller pola mala atitude que están tendo con el. A veracidade da disputa queda agora en mans da xustiza.